Hai 3 anos puxose en marcha na provincia unha nova liña de cooperación cos concellos, o Plan de Obras de Pequenas Infraestructuras dirixido aos municipios de menos de 5.000 habitantes, agás os que reciben axuda polo canon hidroeléctrico. Este ano as subvencións aumentaron nun 10% para executar obras de abastecemento de auga potable, saneamento, pavimentación ou alumeado público. Os veciños da parroquia de Mirandela, polo que pasa a vía romana 19 en Castro Verde, xa teñen praza onde celebrar as festas e zona de aparcadoiro. Agora, polo menos, temos aí unha praza boa para facer a festa, que fixamos xa unha festa. E para moitas máis cousas, para moitos máis beneficios. Mas ven aparcamientos para sai un entierro, sai un cabo de anos, despois para a festa tamén. Entón, fixonos moito beneficio eso. A mellora dos accesos a este núcleo de población era unha demanda veciñal que se resolveu coa chegada do Plan de Pequenas Infraestructuras do 2009. Se viña algún autocarro eso, pois para volver aí no puente era malísimo. Xa era moi grande, xa non viñan. Agora veñen, ven un trailer, ven eso, revolve perfectamente, facemos a festa, e todo eso aí. Este ano executáronse preto de 50 obras en 41 concellos da provincia. O investimento total ascende a 1,2 millóns de euros, dos que a Deputación aporta 800.000. As bases expresan claramente que a Diputación financiará o 70% das obras que nos propoñan os concellos, soportando cada un dos concellos o 30% restante, con unha subvención máxima da Diputación Provincial de 19.000 euros. Subvención máxima, aínda que se pode incluir obras polo valor que teñan por conveniente os concellos. Estas subvencións anuais concédense para obras de abastecemento de auga potable, saneamento, pavimentacións, alumeado público e acondicionamento de camiños rurais. En realidade, con esta iniciativa realizamos obras de máis de 1 millón de euros nos concellos da provincia de menos recursos e ao mesmo tempo abordamos obras que non teñen cabida correcta noutros planes de obras e servicios. O Plan de Pequenas Infraestructuras vai dirixido a todos os municipios da provincia menores de 5.000 habitantes, agás os que se benefician das aportacións do canon hidroeléctrico. Esta é unha iniciativa nova nesta Diputación de Lugo nova, de auténtica cooperación con todos os concellos da provincia de Lugo, porque a todos eles chega e, además, sin digamos, diferenciar ningún tipo de color político. A iniciativa inclúese dentro do Plan Estratéxico de Subvencións dotado con 14 millóns de euros, que foi aprobado pola Corporación Provincial en xaneiro. Unicef leva máis de medio século defendendo os dereitos da infancia, loitando para garantir o seu cumprimento mediante programas internacionais que ofrecen axuda de emerxencia a nenos de todo o mundo. En Lugo están a desenvolver unha nova campaña, Regalo Azul, obsequios solidarios para actos sociais. Unha caixa de lápices ou unha vacina poderían arrincar un sorriso dun neno e mesmo salvarlle a vida. Coa campaña Regalo Azul, Unicef tenta cambiar agasallos convencionais por obsequios solidarios. Con un importe de 1,95 regalamos 10 lápices para que un niño pueda ir a la escuela. Con un importe de 3,95 regalamos vacunas para 15 niños. Y con un importe de 10,95 euros pues regalamos galletas energéticas para evitar la desnutrición. O convidado a un acto social recibe unha tarxeta personalizada na que consta o tipo de axuda. Con este regalo que hemos hecho en tu nombre, 10 niños podrán conseguir ser vacunados para evitar enfermar antes de los 5 años. A Asociación Provincial de Hostalería está a colaborar con esta iniciativa. Los distintos centros en Lugo que se dedican a banquetes y a celebrar convites que están ofertando a los novios pues esta posibilidad. Os programas de cooperación ao desenvolvemento de Unicef baséanse no informe do Estado Mundial da Infancia que elabora anualmente por encargo da ONU. A partir de unos indicadores de salud de infancia en todo el mundo, nosotros sacamos cuáles son los sitios en los que hay que actuar prioritariamente. Para facer visible o seu labor, a entidade suscribiu o convenio que a Fundación TIC mantén cunha decena de asociacións da provincia. Y que la gente vea que realmente el dinero que puede dar a asociaciones o a fundaciones como la nuestra, nosotros somos una agencia de Naciones Unidas, realmente va a un sitio donde se hacen cosas con él.
Os torneos benéficos que organizan o Club de Golf de Lugo e de Pantón son exemplos da solidariedade dos lucenses. A eles engádese o apoio da Fundación Balogal, que doa parte da inscripción dos seus campamentos de verán a UNICEF. O Pazo de San Marcos acolle estes días varias actividades en prol da figura de Uxío Novoneira, o que se adica este ano o Día das Letras Galegas. A presidencia da Deputación de Lugo e Radio Nacional de España en Galicia organizaron un recital homenaxe ao poeta Courelao, que se celebrará o vindeiro mércores, día 19, no Salón de Actos da institución. As actrices Mabel Rivera e Rebeca Montero, xunto ao tamén escritor Lino Braxe, porán voz algunhas das creacións de Uxío Novoneira. A cadea de radio realizou un CD que leva por título Uxío Novoneira, a voz da terra, no que se recollen poemas recitados polo propio autor, música do compositor Manuel Balboa e testemunhos do poeta do Courel. O 17 de maio ábrese o prazo de presentación de traballos ao primeiro concurso nacional de curtametraxes e maquetas musicais Lugo 10, que convoca a Fundación TIC. O certame está dotado con 9.000 euros en premios e o tema central é a muralla. As bases poden consultarse na página web da Fundación. O presidente da Deputación mantivo un encontro con veciños da parroquia de Vedro, no concello de Portomarín, onde o organismo provincial colaborou na mellora do campo da festa dentro do plan de comunidades veciñais. As obras supuxeron un investimento de 15.000 euros, dos que a Diputación achegou 11.600. Ademais, Gómez Besteiro compartiu un xantar no local social, no que tamén participou a alcaldesa, Silvia Rodríguez. Asociacións e colectivos lucenses, liderados por Ágora Cultural, organizan este sábado unha homenaxe a Xesús Pérez Regueiro, polo seu labor ao fronte da Galería Sargadelos de Lugo. O acto terá lugar no Círculo das Artes ás 7 do serán. A continuación haberá unha cea no Gran Hotel. A esplanada do Porto de Burela acolle este sábado a Festa da Marosa. Esta edición inclúe a actuación de 6 grupos musicais, unha sesión de relatos de mariñeiros e unha obra de teatro para nenos. A cita festiva comeza ás 11 da mañá. Ás 2, na nave de Redes, repartiránse 400 racións de cocido. Numerosas localidades de toda a provincia organizaron diversas actividades para homenaxear a San Isidro, patrón dos agricultores e gandeiros. En Poz celebrouse a 11ª feira coa participación dunha treintena de expositores de gando, artesanía, produtos do campo e maquinaria agrícola. O alcalde Lino Rodríguez agradeceu a colaboración da Deputación que fixo posible estrear unha nova carpa para acoller o xantar e as exposicións. O Centro de Artesanía convoca 3 cursos para os vindeiros días. 2 deles son de cestería. O primeiro, de elaboración de nasas franguías, desenvolverase do 24 ao 27 de maio e o segundo, de cestería experimental, será do 28 ao 30 deste mes. Por outra banda, entre os días 26 e 31, impartirase un curso de iniciación a artesanía cerámica. O prazo de inscripción estará aberto ata 5 días antes do comezo de cada actividade.